Bos días, empezamos cos noticias vale? Vamos a empezar dende a ONU. Fan un titular falando de Sudán, vale? 3 anos despois, unha guerra sen reglas que ha levado ao colapso sistemático do país. As mulleres e nenos pagan o precio máis alto deste conflicto, mentras a violación se consolida como arma de guerra e os drons segan vidas infantís. A economía en caída libre ha convertido a Sudán na maior crisis humanitaria do planeta. 34 millóns de persoas requiren asistencia urxente para sobrevivir. Mañán se cumplen 3 anos do estallido do conflicto en Sudán e o balance non é só a destrucción, senón o fracaso colectivo. O que comezou como unha disputa por o poder se transformou na maior crisis humanitaria do planeta. 34 millóns de persoas, casi 2 de cada 3 sudaneses, requiren asistencia urgente, mentras a fame, a violencia sexual sistemática e o colapso dos servicios básicos erosionan o tecido mismo da nación. Economía devastada. Os números son fríos, pero debuxan un panorama desolador, según un informe conxunto do PNUD e o Instituto de Estudios de Seguridade. Sudán perdeu 6.400 millóns de dólares en PIB solo en 2023 e os ingresos promedio han retrocedido a niveles de 1992. Se o conflito se prolonga hasta 2030, a pobreza extrema podría superar o 60% da población, 52 millóns de persoas, é dicir, 34 millóns máis dos que estarían nesa situación sen guerra. A infancia, reflexo dun fracaso colectivo. A poboación infantil paga o precio máis alto. Reporta que só no primer trimestre de 2026 polo menos 160 nenos foron asesinados e 85 mutilados, un aumento do 50% respecto ao mesmo período no 2025. Máis de 5 millóns de menores han sido desplazados a menudo en múltiples ocasións e 8 millóns permanecen fora do sistema educativo. O 78% das vítimas infantís atribúense a ataques con drons, unha modalidade de guerra que está redefinindo a brutalidade do conflito. Non hai justificación para a violencia contra a infancia. O sistema sanitario se desmorona, a violencia sexual como arma de guerra. En paralelo, a violencia sexual se ha consolidado como arma de guerra. Según ONU Mulleres, o número de persoas que requiren apoio por violencia sexual se ha cuadruplicado, con mulleres e nenos sometidas a abusos brutales sistemáticos, particularmente en Darfur e Kordofán. A estrategia de terror non só destrúe os corpos, senón que busca desintegrar comunidades enteiras. Desplazamento masivo e deter a guerra permitirá a recuperación económica. Pero xa habíamos falado no capítulo especial de que deter a guerra, pois hai terceras partes metidas neste conflicto que precisamente están financiando todo isto e precisamente alimentando pois esa violencia que queren exercer cada unha das dúas partes ao outro bando, vale? Diplomacia, de dar prioridade á diplomacia en lugar da guerra. Ante o avance da impunidade en Oriente Medio, o secretario general da ONU advirte que o desprecio polas normas internacionais teñen consecuencias devastadoras, caos, sufrimento e destrucción. Nun mensaxe claro afirma que o dereito internacional non é opcional e que a única salida á crisis pasa pola diplomacia e non pola escalada militar. O secretario general da ONU lanzou este martes unha advertencia sobre o progresivo abandono do dereito internacional en Oriente Medio nunha rueda de prensa en Nova York. A xustiza está destinada a ser cega, pero hoxe demasiados están elixindo facer a vista gorda ante a xustiza mesma. Guterres denunciou que as normas que rigen o uso da forza e a conducta das hostilidades son ignoradas. Os civiles sufren daños intolerables. As obrigacións humanitarias desaténdense e hasta se violan as proteccións das Nacións Unidas e o seu personal. Viaxe a Haia, un viaxe inequívoco, para reafirmar o compromiso da ONU co orden internacional. Guterres anunciou que viaxará esta semana a Haia con motivo do 80 aniversario da Corte Internacional de Xustiza. Non se trata simplemente de conmemorar o seu aniversario,
se trata de enviar un mensaxe inequívoco ao dereito internacional se aplica a todos os estados sen excepción e o respeto ás súas normas non é opcional, afirmou. Nun mundo que avanza hacia unha maior fragmentación, advirtiu, o dereito internacional é indispensable. Sen el, a inestabilidade esténdese, a desconfianza profundiza e os conflitos se descontrolan. Chamamento a diplomacia e o cese das hostilidades. Pois un comunicado no que claramente pois fala como levamos falando aquí dende o principio, vale? Todo o que se saia das normas, ao final hai que todo o que incumple as normas ou que incumple as leis, ao final ten que pagar, ten que rendir contas. Entre eles, por suposto, o Estado de Israel, porque o Estado de Israel acínase ao lado de Estados Unidos, que o protexe, pero obviamente Estados Unidos non é o que decide quen cumple e quen non cumple as normas, vale? Estados Unidos, de feito, tamén ten que ter unha orden, ou ao menos Donald Trump, unha orden de detención pola Haya, porque obviamente non está incumplindo a lei tamén, vale? Os mercados financeiros mundiales han absorbido o shock, unha resiliencia enganosa que non debe tomarse ao pé de letra. Según o Fondo Monetario Internacional, mentras a inflación repunta polo alza da enerxía e os rendimentos da deuda elévanse, o organismo advirte que os riscos para a estabilidade siguen sendo elevados debido ao apalancamento en sectores non bancarios e a opacidade do crédito privado. Pois obviamente se din que recibiu o shock con unha resiliencia enganosa, pois hai que empezar a preocuparse, porque sinceramente apenas había pasado un mes e xa estaban 2 euros e nada, vamos a ir cos vídeos, vale, e vamos a ver un par. Se puede seguir especulando tanto con la vivienda que no sé. Pepe Villuela se sentó en la revuelta con David Broncano y entre bromas y ese tono aparentemente ligero que le caracteriza, soltó una de esas reflexiones que incomodan a los de arriba, porque detrás del humor había un diagnóstico bastante serio. Puede haber una brecha grande entre la gente que herede casa y la gente que no herede casa, ¿eh? Sí, y además cada vez van a ser menos los que hereden, porque por eso, claro. Propietarios, bueno, ahora mismo la gente de edad joven, sí, es muy difícil que puedan hacerse propietarios, no por tocar las narices, pero sí que es una forma de decir que hay que tomar medidas, ¿no? No se puede seguir especulando tanto con la vivienda que, no sé, a lo mejor se me acusa de comunista repugnante. ¡Ay, tú, comunista! Más de una vez me lo han dicho, pero yo nunca he pertenecido a ningún partido. Pero yo creo que intervenir en el mercado de la vivienda es importante, porque ahora mismo está en manos de monstruos que creen, lo mismo que este otro del que hablábamos antes, que pueden hacer de su capa un sayo, y lo que es un derecho constitucional se convierte en un privilegio de muy pocos, con lo cual pues sí, hay que intervenir y hay que hacer que el alquiler sea más barato y construir más vivienda social. ¿Es una opinión? Bueno. Lo dicho, Villuela presidente. Bueno, pues otra vez, ¿vale? Otro ejemplo de gente o de personas pues que tienen una posición social alta, que llegan a mucha más gente y que la utiliza para visibilizar la realidad, ¿vale? De las personas más vulnerables, porque no se está hablando de las personas que mejor condiciones tienen o que no les falta de nada, sino que se está hablando de las personas más vulnerables, ¿vale? Aparte de todo ese, porque al final igual hasta es la propia intención, ¿no? Como habla de la herencia y todo eso, pues al final pues no hay herencias, todo queda en manos de fondos buitres, como si fuera todo otra vez la vivienda en manos de empresas privadas en vez de en manos de propietarios, y todo esto por la especulación y por culpa de los partidos que quieren permitirlo, ¿no? Entonces él pues hace referencia a eso. Vale, vamos con el siguiente vídeo. Dicen que la patria es... En 2 años se construyeron 10.000 escuelas, más que en todos los años de reinado de Alfonso XIII. Se regularizaron las condiciones laborales de los jornaleros del campo. Hasta entonces las mujeres eran tratadas como menores de edad. Teresa Claramunt, Clara Campoamor, Soledad Gustavo, Carmen de Burgos, Emilia Pardo Bazán,
Federica Montseny. Feministas, obreras y militantes anónimas consiguieron multitud de derechos para las mujeres. La Constitución garantizó el voto para las mujeres y aprobó la ley del divorcio y el matrimonio civil. Antes de 1932, solo la muerte podía disolver un matrimonio. Ya en la Guerra Civil, la República aprobó la ley del aborto. La República apartó a la Iglesia Católica de la educación y promovió la escolarización de niñas. Las mujeres pudieron acceder al mercado laboral convirtiéndose también en maestras de zonas rurales. La escolarización pasó de 55,8% al 69%. Las organizaciones de mujeres se extendieron en todos los ámbitos. Entre ellas destacó la organización anarquista Mujeres Libres, de la CNT. La República logró la instauración de un sistema parlamentario que garantizaba la libertad de pensamiento y la militancia política y sindical. El golpe de Estado franquista echó por tierra estos avances. 40 años harán falta para recuperar lo conseguido en la Segunda República. Bueno, pois este vídeo ven un pouco a acotación de que onte foi o Día da República, vale? Fan un pouco unha rememoración de como eran as cousas. Obviamente, pois hai unha diferencia moi grande cando pasamos de democracia real, vale, a unha dictadura, vale? E obviamente, pois esa dictadura ao final o que fai é manipular todas as institucións, vale? Toda a estructura do Estado ao seu beneficio e a partir de aí consinte dentro dese ámbito esa, como se di, esa democracia entre comillas, vale? Porque xa podemos ver pois que hai un montón de servicios do Estado pois postos a disposición de que non cambien este tipo de cousas, vale? Obviamente a democracia sempre vai traer moita máis liberdade, moitos máis dereitos, porque obviamente o que vale o que vota, vale? E ahora mismo pois o que podemos ver pois é un contraavance, vale? Porque obviamente os partidos que están aí non están para mellorar a vida da xente como tal, senón que están pois para facer números, vale? Números en favor das grandes empresas case sempre, vale? Porque son os que dan mellores resultados. Entonces esta xente, como se basa nos números, pois invirten procuran non tocar o que ven sendo o grueso das grandes multinacionales para que eses números sigan aí, vale? Non baixen ou non suban. Entón o problema é precisamente ese, vale? Parece ser pois que había moitísima máis nesa república que non extrañe, vale? Porque obviamente ao haber unha república libre de unha monarquía ou dun estado que foi unha dictadura, pois obviamente hai moitísima máis cultura nese ámbito, vale? O problema que temos aquí pois é que eses órganos do Estado esparcen toda esa violencia epistémica e toda esa violencia verbal, vale? Contra a poboación, e unha gran parte desa poboación pois acaba creéndose o relato, vale? O relato que verifica e que blanquea toda esa violencia que esparce eses órganos do Estado, vale? E iso crea pois unha multitude inculta, vale? Unha multitude inculta, unha multitude ignorante, pois que non sabe o poder que ten nas mans e que non o exerce como ten que exercelo. Podemos ver claramente pois como cando se exercía a política unha das cousas máis importantes é precisamente invertir en educación, vale? Mirábamos que na propia república construíronse 10.000 escolas máis que no reinado pois do tal Alfonso, vale? Do Alfonso Entón, o que nos ven dicindo iso pois é que precisamente a cultura nun estado que é totalmente transparente, que non ten que impoñer pola forza un réximen ou unha monarquía, pois obviamente é moito máis libre de educar e de non ter que enganar, vale, a xente. Obviamente un partido que este aí e que chegue aí
e que precisamente chegue dicindo a verdade sen ter que enganar a ninguén de cara ao público, pois obviamente vai facer as cousas moitísimo mellor, porque obviamente non ten nada que esconder e o que vai facer é simplemente polo interés alleo, que non é polo interés propio, vale? Eso é o que marca a diferencia pois entre un bo político, un bo partido ou un mal político, como pode ser pois toda a dereita, vale? Que o fai por interés personal e por renombre, moitas veces tamén e por posición social, vale? Por favores e ter cartos, etcétera, etcétera. Entonces, pois é un pouco eso, vale? Rememorar sempre pois que cunha república pois sempre se vai estar moito mellor, vale? Eu creo que aparte unha das solucións porque podemos ver que tanto o independentismo galego como o independentismo catalán e incluso o independentismo vasco, pois hai unha gran riña e precisamente un dos principales problemas ven sendo a monarquía, vale? Non van a estar contentos mentre exista unha monarquía. Cambiaría moito a cousa cun referéndum de autodeterminación no que se elixira ou non o xefe do Estado, que mirando pois como se vota nas eleccións, pois que non lle sorprenda a ninguén que saia escolleito outra vez, vale? E mentres non saia dai esa persoa, pois obviamente o que ven sendo o nacionalismo pois vai estar aí, vale? Polo tanto, eu creo que unha solución clara e real para os independentismos pois pode ser que se vote república, que saia unha república, que se faga unha nova constitución, e nesa constitución pois que se teña en conta pois as demandas dos independentismos. E se queren seguramente pois se cheguen a acordos, vale, que beneficien a ambas partes, porque compensalle máis quedar dentro do conxunto da península que fora. Obviamente pois moito mellor, de moita mellor gana, vale, con moitísimo con outro tipo de ámbitos comerciais no que pois eles rexeiten esa idea de independizarse, vale? Quero dicir, facerlle unha oferta non, senón ter en conta as súas demandas a hora de facer unha constitución e blindar os seus dereitos pois como comunidade autónoma e prácticamente como se pudesen autogobernarse pertencendo pois ao conxunto e obviamente pois tendo outros valores, vale? Ese sería unha solución pois contra todo este independentismo, algo que pois que conseguiría a propia república, vale? Que nunca vai conseguir pois unha monarquía, precisamente porque o movemento independentista moitas veces, bueno, obviamente hai independentismo de dereitas, non? Pero o movemento independentista precisamente o que rexeita é ese tipo de golpe de estado é o fascismo, vale? Ese fascismo pois que representa a monarquía, vale? Sobre todo unha monarquía pois que está manchada de sangre dos españois, vale? De todas esas familias que loitaron na guerra civil e que aínda siguen os seus corpos nas cunetas, vale? Polo tanto, pois obviamente eso nunca vai haber pois un acordo niso, vale? Porque aparte foi un golpe de estado en toda regla, vale? Antidemocrático, polo tanto todo o que representa as institucións máis todo eso que ganaron pois non é lexítimo, porque conseguiuse pola forza. Entonces pois eso sempre vai a traer todas esas consecuencias, vale? Polo tanto sempre é bo pois aproveitar que foi onte o Día da República, que eu a verdade é que non estou o día, pasouse o día e tampouco mirei ninguna noticia que o dixera ni nada. Entón, pois, pasouseme de largo, pero facemos o especial. Se queredes, pois mira, este fin de semana como capítulo especial podemos facer un capítulo da República, vale? Simplemente, pois, mirar como precisamente a intelixencia pois pode impoñerse, vale? Mediante se nos nas próximas eleccións votamos un partido republicán e conseguimos que chegue con maioría absoluta o Congreso dos Diputados, pois eso pode aprobarse, vale? No Congreso dos Diputados e obviamente pois nun país nunha democracia plena, como debería ser, pois obviamente, aínda que teña que a última palabra teña que dar o xefe do Estado, pois obviamente é algo decidido no Congreso dos Diputados e tería que acatala, vale? E aínda que fose pois un
referéndum de autodeterminación e proclamar así a terceira, vale? Pois está nas nosas mans. Tan lonxe parece que está, pero simplemente se trata pois de conseguir pois unha unidade, vale? Unha unidade da esquerda. Conseguindo unha unidade da esquerda, conseguindo mobilizar todos esos votos cun obxectivo único, vale? Cun obxectivo ben claro como pode ser a terceira, pois a min pareceme que movilizaríase a moitísima xente. Xa non só o independentismo catalán, vale? Pois todo ese o movemento de Gabriel Rufián de unir a toda a esquerda cun obxectivo claro que ven sendo conseguir unha maioría no Congreso dos Diputados para proclamar un referéndum de autodeterminación, en vez de leválo como en segundo plano, pois leválo claramente aberto, vale? Porque é un obxectivo totalmente lexítimo, é un obxectivo totalmente encomiable, vale? Levar eso pois no como se di, no planning, vale? No planning das eleccións, pois levar que obviamente a intención primaria, unha das intencións primarias é desfacer todo o que fixo, vale? Deixalo desatado e ben desatado. Eso consíguese mediante as votacións, vale? Facendo unha propaganda pois pro republicana e facendo unha educación, vale? Propia da cultura, onde se fomente moitísimo máis a cultura que a violencia, vale? Porque desta forma o que estamos facendo alabando ou tendo aí a monarquía simplemente é alabar un modelo no que mediante a violencia pódense conseguir pois ese tipo de cousas, vale? Polo tanto, pareceme lexítimo, pareceme de feito unha maneira moi clara de mobilizar a unha parte da esquerda que está desmobilizada, pois facer unha campaña na que a intención sexa a república, vale? Sempre este centrada neso como obxectivo primario, vale? Porque obviamente conseguindo unha república, facendo unha nova constitución, pois conseguimos desatalo todo, vale? Deixalo desatado e ben desatado. A min pareceme pois unha boa proposta para a esquerda. De todas formas, pois o domingo facemos un especial da República, vale? Falamos, pois tocamos todo o tema da historia da República, etcétera, etcétera, vale? E nada, vamos co seguinte vídeo, que xa enredei demais. Quiero que este país se convierta en un pozo de mierda. ¿Suena fuerte? Pues es lo que dice Paul Golding, líder del partido ultraderechista Britain First, en una grabación. The moment that we're waiting for is fast approaching. I want this country to become a shithole. I want this country to descend into a fucking nightmare. No es una excepción, sino parte de un fenómeno mucho más amplio, el de las extremas derechas contemporáneas que han construido su crecimiento político sobre una lógica muy concreta. No necesitan que las cosas mejoren. Necesitan que parezca que todo va a peor. Lo vemos en Reino Unido, en Francia, en Estados Unidos y de forma clarísima en España con Vox. El patrón se repite. Primero, se exagera la inseguridad, ya sean migrantes, ocupas o rojos. Se seleccionan datos, se manipulan o directamente se inventan y se repiten hasta que generan una sensación constante de amenaza. Después se señala a un enemigo, normalmente el más vulnerable. Y a partir de ahí se construye un relato. Por eso vemos discursos que tensan la convivencia, que normalizan el odio racial y que legitiman propuestas cada vez más agresivas. Porque cuanto mayor es la sensación de crisis, más espacio tienen para crecer. Y para la extrema derecha, la estabilidad no es una meta, es un obstáculo. Vale, seguimos. Esa es la diferencia entre la extrema derecha y la derecha, vale, precisamente esa. Mentres uns queren construir, vale, educar e construir un mundo moito mellor, outros queren retroceder e hundilo todo na miseria, vale. Fala por si solo, obviamente, pois está na man de cada un, pois a ver a quen se lle fai caso, vale. Os que o fan por desinterese calqueira ou por o que o fan por interese propio. ¿Qué acaba de hacer Donald Trump en la Casa Blanca? Pedir un McDonald's. ¿Publicidad? Podría ser, pero en este caso es pura propaganda. Cámaras encendidas. Llega Sharon Simons, repartidora de DoorDash. Camiseta, la abuela de DoorDash. Entrega la comida.
Trump sonríe y suelta la frase «Esto no parece planeado». Para nada. Acto seguido saca un billete de $100 y se lo da de propina. Y ahí empieza el mensaje. Simmons le agradece públicamente la medida estrella de Trump, eliminar impuestos sobre las propinas. Dice que el año pasado recibió más de $11.000 y que ahora ese dinero le permite pagar tratamientos médicos de su marido, enfermo de cáncer. Lo peor, que esto se vende como una historia bonita. Pero no lo es. Es un retrato brutal del sistema, porque lo que están celebrando es que una trabajadora necesite propinas para pagar algo que, de estar en España, por ejemplo, tendría cubierto de forma universal. Todo un fracaso estructural en un sistema donde no hay sanidad garantizada y donde sobrevivir depende de la generosidad de otros. Y mientras tanto, periodistas como David Alandete, corresponsal de ABC, COPE y Telemadrid en la Casa Blanca, lo amplifican como si fuera un logro, sin señalar lo evidente, que si necesitas $11.000 en propinas para vivir, el problema no son los impuestos, es el sistema. Esto no es una campaña brillante, es una confesión en directo, y lo más grave es que ni siquiera se dan cuenta. Pues obviamente es precisamente eso, ¿vale? Vemos como en España, por ejemplo, pues la sanidad, el bienestar, no es por lo que tengas que trabajar, ¿vale? Para tal, sino que está garantizado. Si nos pasa cualquier cosa, ¿vale? Vamos a urgencias, tenemos que esperar el tiempo que sea, pero nos van a atender nuestro problema, ¿vale? Y si es grave, pues te operan en el momento, ¿vale? Vale, ¿me hablaste tú ahora por WhatsApp? Vale, porque quería saber el precio del termo, ¿vale? Porque si no, porque estoy intentando ajustar un poco ese presupuesto, ¿vale? Y si podemos reducirlo un poco, mejor por aí. Bueno, pois que obviamente non vas ao hospital cunha dolencia, ¿vale? Opérante, porque eso está así garantizado, ¿vale? Por lo tanto, como digo eu, pois o que non pode ser é que o que sexa unha forma de ganarse a vida sexa a medicina, vale? A medicina é algo intrínseco, é algo o bienestar é algo propio de cada un, vale? Un estado créase precisamente para protexer a xente que vive nel, vale? É a obligación do propio estado protexer a toda a xente que compón o cidadán dese estado, vale? E, por suposto, pois en política exterior tamén, vale? Os audios do concejal de Catalá ofrecendo as plazas a dedo que investiga anticorrupción, se alguén segue interesado que me diga en privado. Catalá sobre os audios das plazas a dedo, investigación anticorrupción. A voluntade era que estas persoas non perderan o seu traballo. O goberno desoe os reproches da dereita judicial e sae en tromba contra Peinado. Caso Alcalá, o número 2 de Ayuso declara ante o xuíz pola difusión dunha nota policial para criminalizar migrantes. Cosidó declara que supo de Kitchen pola prensa pese a nombrar e condecorar os seus autores como director da policía. Vale, entonces están pois con todo o tema do judicial, vale? Porque obviamente a dereita está loitando pois estas eleccións que veñen, xa se está loitando nos xuzgados, vale? Manchando a imaxe dos seus oponentes da forma que sexa, vale? Ainda que sexa mentira, pois as acusacións que se den contra algúns dos acusados do PSOE, pois obviamente ese manchón queda, vale? Hai xente pois que eso pois válelle para ter a excusa e pa usalo como arma, simplemente como arma, vale? Como para exercer violencia, e dalle igual que sexa verdade ou que sexa mentira, simplemente é ter aí un recurso co que poder a regularización de inmigrantes exixirá un informe policial, aunque ter antecedentes non implicará automáticamente a súa denegación. Axudas, ingreso mínimo vital, os beneficios que otorga e os que non a residencia que recibirán os regularizados. Irán advirte que cerrará a navegación no Mar Rojo se Estados Unidos mantén o seu bloqueo no Estreito de Hormuz. A delirante carta de Carmen Franco a Xunta tras a ocupación simbólica de Meirás por revanchistas de esquerda.
Jacob sorprendido pola súa imputación por ingresar 6.400 do Ayuntamiento e 5.400 de Auria, pois sorprendido pola súa imputación por ingresar 10.800 euros ao mes, vale, de un lado e do outro. Mírase que ao final a súa intención era cobrar cartos, vale, por eso precisamente falábamos do desinterese que ten que ter un político a hora de exercer o seu posto, vale. 3 homes feridos ao impactar cun BMW contra un muro en Monteporreiro. Saco da consulta en Montecelo e o meu coche non está. A grúa retira vehículos mal estacionados no aparcamento. A presidenta do Supremo sitúa a Santiago como exemplo do equilibrio entre patrimonio histórico e desarrollo urbano. O sospeitoso da desaparición do veciño de Abadín confesa que o atropelou. A Xunta defende levar limiar de ingresos para que máis persoas accedan á vivenda pública. A formación digital do profesorado será obrigatoria dentro da nova lei educativa. A Garda Civil busca os restos de Enrique Bolívar, o octoxenario de Abadín desaparecido en 2023. Nas últimas horas, o investigado pola súa desaparición recoñeceu que foi el que no matou accidentalmente e ocultou o cadáver nun piñeiral. Xoel, contanos. Sí, Raúl, de feito, segundo a versión que o autor confeso deu onte a xuíza, trataríase deste piñeiral que está situado a escasos 2 kilómetros de Fontepresa, que era o lugar no que tanto o autor confeso como a súa vítima residían. Durante a xornada de onte acudiron ata aquí equipos da Garda Civil e tamén de forenses para rastrexar a zona na busca de restos, finalmente sen éxito. Apuntan as autoridades a que un animal puido desplazar eses restos no lapso de tempo entre o 2003 e a actualidade. Hoxe estaba previsto, en calquera caso, que se retomasen eses labores de búsqueda, pero será finalmente mañá cando acudan ata aquí un xeorradar, tamén cans especializados na busca de restos humanos e un equipo de forenses para continuar con eses labores. Lembremos que este caso se remonta a setembro do ano 2023 e houbo que agardar ata onte para que o autor recoñecese que atropelou accidentalmente a Enrique. Posteriormente introduciu o seu corpo nun coche que calcinou e trasladou os restos de Enrique hasta este punto no que nos atopamos. Con todo, a familia non cree nesta versión e desconfía tamén en que poidan atopar os restos neste punto. A familia desconfía de que os restos de Enrique aparezan no lugar sinalado polo investigado. Este chaval é un trilero, leva toda a vida sendo un trilero, un delincuente profesional, non hai máis que ver o historial. Leva se rindo da familia 2 anos e algo e agora empeza a rirse da xusticia. Porque toda a zona foi penteada por familia, veciños e forzas de seguridade sen atopar ningún rastro. Inverosímil para os familiares que non os alertase a presenza dun corpo en descomposición a apenas 500 metros das casas. A ver, unha das posibilidades tamén é que ele este faltando a verdade e que a zona que indica pois non sea realmente onde depositou o corpo. Aquí non creemos que nesta zona, non creemos aquí no Pinar este mismo, non creemos que estea. Cando desapareceu Enrique fixamos búsquedas 15 días seguidos e viñaron os cas da Guardia Civil, ven unha empresa especializada en búsqueda tamén con cas, viñaron 3 cuadrillas de cazadores cos seus cas tamén buscar toda esta zona e non creemos que quedara aquí o corpo como el dice. Tan sequera hai a posibilidade de descubrir restos de roupa de Enrique porque o investigado di que deixou o corpo espido no monte e tirou a vestimenta nun colector camiño de Ribadeo onde lle prendeu o lume o seu coche. Por medo, porque como el o había tocado, pois para que non quedaran, para cubrir os seus pasos, que non quedaran restos, huellas de que el había tido ningún tipo de participación e por eso ante o medo que lle quitou a roupa e a depositou no colector de lixo. Na súa confesión, Javier Montero di que o atropelo e morte de Enrique foi accidental. Creemos que dixo que foi involuntario, non creemos nada do que dixo. Porque nosotros o que creemos é que ele o fixo para rebaixar condena, pero non para dicirnos a verdade. Ahora habrá que ver, en primeiro lugar, se hai algún resto, analizar ese resto, saber que nos poden decir, que información nos poden aportar, e logo habrá que proceder a tomar as declaracións, pois practicar todas as dilixencias na fase de instrucción, de cara a ver se é posible, se realmente ese homicidio se produxo tal e como el dice por unha imprudencia ou cun ánimo de querer matar, cun ánimo doloso. O investigado permanece no cárcere de Bonxe, onde xa estaba ingresado por un roubo.
Noticias do día. Hoxe 15 de abril de 2026, a actualidade do Sáhara Occidental volve a xirar en torno a unha cuestión que ha marcado a senda dende España, a exclusión dos saharauis apátridas do novo proceso de regularización. A medida segue generando debate e reaccións ao poñer en relieve unha situación de fondo que permanece sen resolver e afecta directamente a un dos colectivos máis vulnerables. España deixa fora os saharauis apátridas, etcétera, etcétera, que só miramos onte, vale, xunto a esta cuestión, o análisis de consulto publicado onte permite situar o momento actual do conflito cunha perspectiva máis amplia. A combinación do bloqueo político en Nacións Unidas, continuidade do escenario militar e a ausencia de avances reales confirma unha idea que se repite en distintos ámbitos. O proceso sigue activo, pero sen cambios no esencial. Un xoven foi baleado por un colonizador cerca de Karagwa, Bani Hassan, ao oeste de Salfit. Un xoven foi baleado por un colonizador cerca de Karagwa e Bani Hassan. Embaixador Abu Laban protexer os nenos en Palestina é unha responsabilidade internacional que non pode ser aplazada. Máis de 50 membros firman unha iniciativa contra Trump. O congresista estadounidense Jeremy Raskin presentou un proxecto de lei na Cámara dos Representantes destinados a crear un comité para determinar a legalidade do presidente Donald Trump para cumplir coas súas funcións. O proxecto de lei se basa na 25 enmienda da Constitución dos Estados Unidos e conta co apoio dos outros 50 membros da Cámara do Partido Demócrata. Un proxecto de lei á Cámara de Representantes nun primer paso para destituir o presidente Donald Trump. Esta lei basase na 25 enmienda á conclusión dos Estados Unidos sobre a capacidade do presidente para realizar as funcións da oficina. Isto chega, pero vamos, como a... Esperemos que saia aprobada, vale? Pero chega como a un halo de esperanza, vale? Porque obviamente non está capacitado para estar aí, vale? O proxecto de lei visto por Novosti estipula o establecemento dun comité no Poder Legislativo chamado o Comité do Presidente para o desempeño dos poderes e deberes do seu cargo, para ser o órgano autorizado por o Congreso por lei para implementar a sección 6 da 25ª enmienda da Constitución dos Estados Unidos. A misión do comité é determinar se Trump ten a capacidade mental e física para facer frente ás responsabilidades presidenciais, xa que o proxecto de lei conta co apoio de outros 50 membros do Congreso do Partido. Nun comunicado publicado no sitio web do Comité Oficial da Cámara de Representantes, Raskin xustificou a súa iniciativa dicindo: a confianza do público na capacidade de Donald Trump para realizar os seus deberes ha caído a niveles sen precedentes, con as súas amenazas de destruir civilizacións enteiras, súa inmersión no caos e as súas declaracións que ofenden o Papa, a Iglesia Católica e as súas imaxes artísticas en liña que o vinculan con Xesús. De acordo coa tarxeta de documento na base de datos do Congreso, o proxecto se ha remitido hasta ahora para a súa consideración ante o Comité Judicial e o Comité de Reglas en fijar unha fecha para as audiencias neste momento, vale? Pero se temos isto, obviamente se alcanza todo o apoio que necesita, vai pa diante, vale? Porque solo basándonos en declaracións oficiais, vale? Ten uns rasgos de psicopatías moi grandes, vale? De feito, ten moita, non ten, como se di, empatía pola xente a que está matando, vale? Simplemente, pois, o que lle interesa son os seus propios beneficios. Por eso que isto non poido haber chegado mellor, vale? É unha iniciativa increíble que eu pensei sinceramente que non estivera xa no Congreso, porque parecíame moi raro que tivese que ninguén estivese tomando esta decisión, vale, de destituílo, porque non está en plenas facultades psíquicas. Eso é así, vale, eso pode dicir calqueira. Obviamente está incumplindo todos os dereitos internacionais, e xa só con eso, pois tamén se lle pode destituir, vale, porque hai co dereito internacional na man, obviamente, pois tamén móstrase que non está capacitado, vale, porque está infrinxindo todas as leis. Por lo tanto, pois obviamente
moi ben feito polo Partido Demócrata nese ámbito, vale? Leválo adiante con forza e traballar precisamente para que saia adiante. E falar incluso cos republicanos, vale? Porque o Partido Republicano, podemos miralo nas encuestas, non está moi favorecido, vale? Obviamente, pois a miramos no movemento No Kings como cal é a opinión e canta xente é capaz de mobilizar precisamente en contra do que está facendo, non a favor, vale? Non dándolle as gracias a Donald Trump, senón todo o contrario. Os mediadores se acercan a estender o alto lume entre Estados Unidos e Irán, dixeron funcionarios de AP. Aliados de Estados Unidos non poden escapar as consecuencias da guerra. Os aranceis, a política exterior de Trump obrigan a Europa e a Asia a replantexar a súa relación con Estados Unidos. Trump insinúa que as conversacións entre Estados Unidos e Irán podrían reanudarse esta semana. Os republicanos teñen un gran problema para as eleccións de 2026. Trump, esta é a razón. Pois como digo, aos republicanos tampouco lles convén, vale? Obviamente, pois esa proposta de destituílo é moito mellor que para os republicanos que seguir adiante e deixar que Donald Trump faga o que queira, vale? Por lo tanto, os republicanos mesmos se teñen calquer propio interés polo que fan, vale? Polo seu partido, pois tamén lles interesa formar parte desa enmienda que queren levar a cabo, vale? De destituílo. Estados Unidos envía miles, vale, o voto dos poderes. Trump amenaza con destruir a Powell se nega a deter a investigación das renovacións da Fed. Vale, vamos con violencia machista, vale? Violencia de xénero. Confirman 13 anos de cárcel por un home por agresión sexual continuada a súa prima durante 5 anos, cando a nena tiña entre 5 e 10 anos. Pois o que miramos aquí son monstros, vale? Nin son persoas, nin son nada, pero é que debería formar parte da nosa cultura, vale? Eliminar esta violencia cultural que exerce esta xente, vale? Alemania destapa un caso similar ao de Pelicot e outros chats de violadores. Un estudante culpable de drogar e violar a unha muller durante meses en Múnich estaba nun grupo de Telegram onde organizaban violacións e compartían imaxes. As 48 horas desde a denuncia ata o feminicidio de Tulla, que fallou. Ninguén solicitou o ingreso provisional do agresor. O caso valorouse como risco medio que o asesinato da miña nai sirva para cambiar algo, reclama o seu fillo. Pois isto é o que dicimos sempre, vale? A xustiza non está pensada para protexer as mulleres, vale? Limítanse o legal, o que pon nos papeles, e obviamente eso deixa as mulleres desprotegidas. Por lo tanto, hai algo que evidencia todo isto, que é precisamente a necesidade de reescribir esas leis, vale? De reescribir e protexer as mulleres, coller este tipo de casos, todos, estudalos perfectamente, mirar por onde se filtrou, por onde foi capaz de colarse o maltratador ou o asesino, vale? Precisamente para blindar este caso e que non volva a pasar. O sea, non só que non volva a pasar, previr e salvar vidas, vale? Todo estas cousas salvan vidas, vale? O xuíz envía a prisión o detido pola muller das súas parellas, unha muller que caeu cando huía pola ventana, descolgándose con sábanas. Unha testigo escoitou como a víctima intentou saír pola porta, pero el impediuno, cerrándoa con chave. Maltratada e con 5 fillas menores desahuciada pola deuda de alquiler que xenerou o seu maltratador. Na calle, con maletas, as nenas na ceira. Gloria Montaño acepta o recurso dun piso tutelado noutra localidade. A miña filla maior levas a 5 colexios distintos, solo quero un piso estable para poder estar coas miñas fillas. Detido un home por violar a unha muller nun hotel en Ronda que chegou ao desvanecemento sen que o agresor desistira. Deteñen un hombre por maltratar a súa exparella e a súa filla e ferir a policías nas Palmas de Gran Canaria e incautaron 2 navallas de aceiro e un arma blanca de grandes dimensións. Detidos 2 homes en Gran Canarias por agresión sexual, explotación sexual e corrupción de menores. A investigación continúa aberta ante a posibilidade de hallar máis víctimas. Condeado un home de 27 anos a 11 anos de prisión por violación continuada dunha nena de 13. Unha menor de esa idade non pode ser
a parella dun adulto. É unha relación de agresión sexual, pois obviamente, vale, é precisamente o que marca a diferencia aí é a madurez emocional, vale, quen é o adulto e quen é o menor, vale, por eso que a responsabilidade recae sempre no adulto, que é o que ten que ser o responsable aí, vale, precisamente este tipo de cousas xa teñen que ver xa teñen que estar tan educadas a sociedade que obviamente cando se chega a estas idades a xente ten que estar preparada, vale, para saber actuar contra este tipo de cousas, saber as víctimas teñen que saber perfectamente pois que eso é unha agresión sexual e que non pode ser consentido, vale, que non é legal, pero este tipo de información pois moitas veces non existe, vale, non nese ámbito, por ende ao final pasan este tipo de cousas, vale? Porque se a víctima supera pois que está sendo violada e supese identificar eso máis alá da violencia epistémica ou que sexa como está enganando ao violador, pois obviamente denunciaría moito antes, vale? Porque non pode ser pois que unha rapaza de 13 anos pois que esté sendo violada, vale? Que a esa idade pois non ten que estar pensando nesas cousas, sí que ten que ter unha educación para saber ver ese tipo de cousas, saber identificalas e saber así pois manter unha relación sana con calquera, vale? E non ser víctima destas cousas, simplemente por protección, vale? E obviamente mirábamos, cando desarrollo o libro, cando fago o capítulo ou o título o tema da pornografía, pois está dito que a partir un rapaz pequeno recibe o seu primer contido de pornografía pois a partir dos 8 anos, vale? E a esa idade se xa empeza a recibir información sexual da pornografía que se basa precisamente no sometemento da muller e a utilización do corpo da muller como un produto que o home que está para que o home consuma, pois obviamente o que vai pasar vai ser que esa vai ser a educación que reciba ese neno, vale? En vez de precisamente pois a telos preparados, vale? A telos educados xa dende pequenos sobre como son as relacións sanas, sobre como son tal, precisamente para que cando reciban eses estímulos sepan diferenciar pois que eso é unha violencia que se está exercendo contra a muller, vale? Moi poucas persoas pois acaban dicindo, vale? De feito, no tema ese que trato no libro fanse relevancia de que os adolescentes consumen moitísimo, vale? Menores de idade consumen moitísima pornografía, pero xa non só os nenos, senón tamén as nenas, vale? Son os que o consumen. E iso é importante porque non son conscientes de que precisamente esa violencia que están exercendo contra as mulleres é machismo, vale? Obviamente, pois fai falta unha educación para saber identificar eso, porque obviamente na cultura de un colexio, vale? No ámbito de un colexio, se non hai unha educación xa primaria, vale? Xa de antes nese tipo de violencias, pois obviamente eso vaise normalizar e vaise mirar ben, vale? Lonxe de como se di, de intentar eliminar pois o consumo da pornografía, vai ser todo o contrario, vale? Polo tanto, pareceme moi importante eso. Sempre unha das cousas polas que podemos cambiar e salvar moitas vidas é precisamente educando, vale? Ainda que parece unha tontería, unha educación ao día, media hora ao día, 20 minutos sobre educación feminista ao día, acaba salvando vidas. Xa non só aprender para aprender a identificalas, para saber cales son as que hai que anular, actuar, vale? En caso de que sexamos testigos deste tipo de violencia, e anulala, vale? Denunciar, e saber a quen hai que acudir, vale? Por eso que é tan importante como eso. E eso vai a ser o que marca a diferencia moitas veces e o que poda salvar moitas vidas, sobre todo nos casos dos nenos que convivan co seu pai, coa súa nai, e a súa nai este sendo víctima desta violencia, vale? Por iso é tan importante, xa non só no noso ámbito, na casa, nunha casa no que exista unha educación, vale? Unha relación sana coa familia,
senón tamén para que esa educación se imparta no ámbito social do propio neno no colexio, vale, cos seus compañeiros, e así poidan pois axudarse mutuamente, vale. Por eso é tan importante pois que os nenos formen parte desto, vale? Formen parte tamén da educación, xa dende o principio, pero despois aprender tamén a impartirla dende os postos de traballo, vale? Porque obviamente pois tamén nos postos de traballo vai ser onde estes homes pois que ao final acaben matando as súas víctimas, vale? E nada, vamos a deixalo aquí por hoxe e mañán máis, vale? É mellor que pasedes un bo día. Chao.